O ano pasado xa tiveran os seus máis e os seus menos. Nesta ocasión, un encontronazo de última hora leva a Deputación de Pontevedra a ausentarse do stand de Galicia en Fitur. A culpa de Carmela Silva é da Xunta por querer apropiarse dos asentos da primeira fila do público. Tampouco quero pensar que esa reserva de 5 de todos os asentos da primeira fila sexa para colocar a próximas candidatas do Partido Popular. Non quero pensar que sexa eso. Habitualmente a Deputación deixaba esas cadeiras para alcaldes e alcaldesas en Gade Silva de todas as cores. Indica tamén que non lle importaría reservar algún espazo para a Xunta, pero de xeito proporcionado. Si queren que haxa un representante, por exemplo, o vicepresidente da Xunta, o señor Rueda, que é o responsable de turismo, nos encantados, e de sentalo na primeira fila e no centro, se quere. Pero claro, como vimos a reservar os 5 asentos, os únicos que hai diante, todos para a Xunta de Galicia? Pero para qué? Con que motivo? Hoxe a Deputación recibiu a resposta da Xunta indicando que o stand é propiedade da Administración galega e, polo tanto, son eles os que deciden quen vai sentar ali. Non imos a admitir comportamentos caciquis que consideran que os espacios lle pertencen a quen os xestiona. Ese espacio é un espacio para Galicia, para as galegas e para os galegos, para a promoción dos diferentes destinos de Galicia. E, polo tanto, é un stand que a Xunta pon a disposición de todos os destinos, que non é o mesmo que o que aquí dice de que lles pertence, que é deles, porque non é verdade. Así todo, a Deputación de Pontevedra non renuncia a promocionar o seu destino en Fitur. O Goberno provincial vai facer a súa presentación noutro espazo do que polo de agora non quixeron dar máis pistas.